Vou comezar a miña rolda de prensa lendo algúns titulares xa non dos últimos días, sino das últimas horas. Armengol veta las enmiendas de PP y Junts para exigir elecciones a Sánchez. El juez afirma que Zapatero no ha logrado desvirtuar los indicios racionales de criminalidad con su declaración. Zapatero guarda silencio sobre las joyas halladas en su despacho. El socialista descarga en su secretaria Gertrudis su método de trabajo. El círculo de las cloacas del PSOE se cierra. La directora de la Guardia Civil oculta los mensajes que intercambió con Leire cuando ya conocía la cacería contra la UCO. Así, día a día. Zapatero saíu onte da Audiencia Nacional como entrou, acusado de sete delitos moi graves e na que o xuíz avisa de que persisten os indicios de criminalidade. Saiu como entrou e onte falou Zapatero como imputado, o referente moral, ético e político dos socialistas deste país, pero sobre todo do sanchismo. Menudo referente. As súas joyas súmase á axenda de Leire, á cátedra de Begoña Gómez, aos pagos de Cerdán e ás mensaxes obscenas de José Luis Ábalos. Mentres o PSOE falaba fai tempo dunha mazá podre, agora evita falar desa árbore enferma dende a súa raíz que é Pedro Sánchez, ou, como xa se lle coñece, P.S. Estamos ante o goberno máis corrupto da historia de España e Pedro Sánchez pasará á historia como indutor financeiro e beneficiado do caso de corrupción máis grave da historia de España. Algo que é posible gracias aos socios deste goberno. Un goberno central sustentado por diversos partidos, entre os que se atopan os nacionalistas e independentistas galegos. O BNG é un partido que engana a todos os galegos e galegas, que lonxe de querer o mellor para Galicia, busca que o señor P.S. siga mantendo o seu sillón na Moncloa. Por que? Que intereses hai detrás? A esa pregunta é a que debe contestar Ana Pontón. Forma parte dese sector do Congreso que non ve suficiente que todo o que está acontecendo é fundamental para convocar eleccións nacionais. Porque parece que non pasa nada. E por mor dese sector que cada vez deixa que se dilúan máis as súas liñas vermellas, todos os españois estamos vivindo a máxima degradación da democracia. Temos dereito a decidir que queremos, quen queremos que nos represente e quen queremos que xestione e traballe por mellorar os nosos servizos e, o que é máis importante, que teña vocación de servizo público. Acaso o señor Sánchez ten esa vocación de servizo público? Pois mire, de servizo público non o teño claro, pero o que sí que percibimos é que Pedro Sánchez ten moita vocación de sí mesmo, de manterse no poder a costa de todo e de todos. E así o está logrando. Como? Con enganos e secuestrando apoios. Apoios a costa de beneficiar a unhas comunidades por encima das outras. E algunhas aínda están conseguindo algunhas melloras para os seus veciños grazas ao desgoberno de Madrid. Pero temos que preguntarnos que está conseguindo Galicia con Pedro Sánchez na Moncloa. A resposta é desoladora. Nada. Nada, esa é a percepción que temos dende o Partido Popular de Galicia, o partido da maioría dos galegos e das galegas. Pero parece que hai outra percepción, a dos nacionalistas e os socialistas, que consideran que Galicia sí se beneficia con Pedro Sánchez ao fronte no goberno central. E nos preguntámonos, de que nos beneficiamos? Aseguraba a semana pasada o delegado do goberno en Galicia que o executivo de Sánchez foi o mellor da historia para a nosa comunidade. Pero como vai ser o mellor da historia cando falamos dun goberno que goberna, ou mellor dito, que desgoberna sen orzamentos? Debemos vivir en Galicias diferentes, unha Galicia virtual e unha Galicia real. E esta última, a real, vemos como Pedro Sánchez e os seus ministros non deixan de atacar Galicia. Fagamos un pequeno percorrido. Escolas infantís. Un ano despois de que o Goberno central comprometera 175 millóns de euros para as comunidades autónomas para financiar a gratuidade da educación de 0 a 3 anos, Galicia recibiu. 0 euros. Financiamento autonómico. Non queremos máis que ninguén, pero que tampouco menos. E insisto, dixo o presidente Rueda algo moi claro e que se entende moi ben, que o que é de todos, fálase entre todos. Dependencia. Lonxe de cumprir co 50% que establece a Lei de Dependencia, o goberno de Sánchez recorta anualmente a súa participación e ten un trato desigual entre comunidades, creando así dependentes de primeira e dependentes de segunda. Educación. Galicia ven de perder un plurilingüismo, un programa exitoso en materia de plurilingüismo, como é o caso dos auxiliares de conversa, pola falta de acordo entre dous ministerios. Insisto, entre dous ministerios, o Ministerio de Educación e o Ministerio de Emprego. Incomprensible. E poderíamos seguir así cun listado moito máis longo, pero permítame que me pare nun tema que nos preocupa enormemente e amosa a hipocresía do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego, que é a transferencia da AP9 a Galicia. Miren, este é o claro exemplo de como o Goberno Central e os seus socios traicionaron a todos os galegos e galegas. Unha traizón do PSOE, do BNG e de Sumar, que rebaixaron o acordo que tiñamos en Galicia por unanimidade. Un acordo unánime no Parlamento de Galicia, un acordo que apoiaron tamén os socialistas e os nacionalistas galegos. A que xogan estes partidos? Din unha cousa en Galicia e outra en Madrid. Menuda hipocresía. Alí agochan a cabeza e fan caso do seu líder, quen pretende aforrar unha vez máis a costa do peto dos galegos e das galegas. Como incidimos onte na aprobación dunha proposición non de lei no Parlamento de Galicia, nós seguimos defendendo a transferencia da AP9, pero non a calquera prezo. De feito, o goberno galego calculou o custo adicional que suporía para a nosa comunidade a nova proposta de transferencia e ascende a 3.938 millóns de euros. E nós queremos que veña acompañada polos recursos económicos necesarios para a súa xestión. Dicimos non á maniobra do PSOE, BNG e Sumar, que rompe a unanimidade que se logrou e que se conservou durante 10 anos en Galicia. 10 anos cun acordo unánime que rachan agora os nacionalistas e os socialistas. Non queremos versións rebaixadas nin descafeinadas, pois abren a porta a impoñer hipotecas e obrigas aos contribuintes galegos para qué? Para forrarllas a Pedro Sánchez. Xa está ben de que os partidos políticos galegos se poñan antes a carón de Pedro Sánchez e de costas aos galegos e galegas. Xa está ben desa hipocresía e de enganar aos cidadáns. Pois ben, dende o Partido Popular de Galicia non permitiremos que Galicia pague máis por as decisións que se adoptaron fóra das nosas fronteiras, porque para nós o máis importante é Galicia e a súa xente. E estamos cansos de que cada día haxa pois algo novo que centre o foco na corrupción e non no que debería estar centrado un bo político, que é en traballar polos seus veciños e veciñas. Mentres asistimos a este espectáculo, dende o Partido Popular de Galicia seguiremos exixindo, demandando e reclamando o que lle corresponde a Galicia, sen medias tintas, sen recortes e, sobre todo, sen trampas. O Partido Popular de Galicia seguirá impulsando políticas públicas de calidade, tapando os ocos do Goberno central e centrado no que de verdade importa: Galicia e a súa xente, a que lle debemos pois seriedade e respecto.